Ola, boas, somos Diego, Anxo e Cristian. do CEI Perrinas de Sálvora, e hoxe imos facer unha entrevista a Fer Paz, que é un neno de sexto. Cal é o teu nome completo? O meu nome completo é Fernando Paz Soido. Cantos anos tes? Teño 11 anos. Se tes algún irmán, como se chama? Teño un irmán pequeno e chamase Daniel. Como se chama a tua mascota se tes? Teño un can que se chama Xou. Cal é a túa comida favorita? A miña comida favorita é a pizza e a hamburguesa. Cal é a túa cor favorita? A miña cor favorita é o verde. Cal é o teu ídolo? O meu ídolo é Mbappé, Pedri e Fede Valverde. Quen é o teu mellor amigo? Os meus mellores amigos son Anxo, Diego, Iago e Marco. Que deporte faz e en que equipo xogas? Xogo no Xuventud Aguiño e fago fútbol. Como empezaste a xogar? Pois de pequeno pasaba unha pelota e daba patadas. Que queres ser de maior? De maior gustaríame ser futbolista. Como te sentes nesta escola? Síntome moi ben. Que opinas do profesorado? Son moi amables a maioría. Que opinas sobre o recreo? Gústache? Sí, gústame bastante, aunque podía ser un pouquiño máis largo. Que opinas sobre a túa experiencia neste cole? Pois levo moitos anos, xa estou adaptado e moi boa a minha experiencia. Bueno, e ata aquí a nosa entrevista. Esperamos que vos gustase. Adeu!